Bueno, pues nada, daros la bienvenida de nuevo, un poco de forma más oficial, no solo a vos que estáis aquí, sino también a gente que nos está siguiendo dende el canal de YouTube. Esta tarde o que queríamos facer era unha pequena presentación da ferramenta nova, da plataforma que temos aquí no CESGA, Aula CESGA, en colaboración, en ligazón, e tamén pues, dar un pouco a participación e a benvida a ferramenta que está detrás de Aula CESGA, a plataforma software que empregamos de código aberto, que chamase Chamilo, e que por eso temos tamén aquí a unha invitada de honra que, bueno, veo a pobre aí loitando contra o vento dende Lugo. Contra vento seguro, ¿Ves? Mariano, pero contra vento. Para contarnos un pouco tamén o que supón esta plataforma por detrás, que levamos con eles pues, desde o 2011, que con, bueno, pues, foi o cambio dende lo que os a Chamilo. Ben, bueno, pues nada máis. Vou a deixar a ela que nos conte un pouco o que é a plataforma de Chamilo. E despois xa contamos directamente o que son as novedades dende a última versión de Aula CESGA que coñecíamos do curso pasado ás cousas novas que temos na versión deste curso. Pois, adiante, non. E vamos a cambiar un momento. Esta. Aí está. Este fórmula para pasar, ¿no? Pues debería. Sí. Va, mira, perfecto. Bueno, pues nada, como somos tan poquillos, pues echemos un poquillo más por aquí porque se lo hice en esta familia. Mire, niña, acuérdate que hay gente por YouTube. Sí, aquí, la tengo que quedar por aquí. Vale. ¿Por aquí? Ahí. Perfecto. Ben, pois saludos os que estáis aquí, saludos a todos os que estáis en YouTube. O meu nome é Noa Orizales, son coordinadora de comunicación da Asociación Chamilo, que é o software que está detrás da vosa aula CESGA, que coñecedes xa máis directamente. Hoxe veño a contarvos un poquinho pois, que é Chamilo, que é o que hai detrás, porque a maioría de xente pois, o utiliza e moitas veces non sabe realmente que está utilizando e todo o esforzo, todas as ilusións e todo o que fai posible un proxecto como este, do que so despare. Penso que se algo non se coñece, pois non se pode valorar, non? Porque cando non sabemos que o que hai, e cando non temos nin idea de arte, vemos unha peza de unha obra de arte que pois non nos di nada, incluso podemos deixala no desván e non lle damos importancia. Cando entendemos a trascendencia desa obra, o que significa, o que implica para o acervo cultural dunha sociedade, pois podemos valorala moito mellor, conservala mellor e darlle o precio que se merece e o lugar que se merece. Por iso creo que é importante que saibamos un pouco que é Chamilo. Entón, o primeiro que sempre comento así cando algunha charla deste tipo, e para os que estáis tamén aí online, pois se queredes deixar os vosos comentarios aí debaixo de YouTube, pois é a pregunta típica de isto que estáis usando é software libre. Entón, que é para vosotros o software libre? Cales son as primeiras? O sea, como definides software libre? O que estáis usando? O que se... Non hai resposta errónea, porque normalmente sempre temos moi pouco claro e casi seguro que se o que vais a decir empeza por G, posiblemente, ¿no? Online tamén. G de free. G de gratis, F de free. É a asociación máis típica, ¿no? El software libre é algo que é gratis, que podes coller e xa está. Sí e non. É máis cousas. O software libre é... algo que podemos usar libremente, que podemos copiar libremente, que podemos estudar para mellorarlo, comprender un pouco as súas tripas e descifrar en que consiste, podemoslo modificar para adaptarlo ás nosas necesidades ou ás da nosa institución e podemos redistribuílo con esas novas modificacións, baixo o mesmo nome ou baixo outro nome diferente. Todo isto é o que nos permite o software libre. Van moito máis alá de ser simplemente unha cousa que é gratuita. Poden parecer cinco cousiñas sen importancia, pero fan a diferencia entre un mundo equitativo e un mundo que separa, que incrementa a súa brecha digital e que fai cada vez as diferenzas entre partes pobres e partes ricas sexan máis todavía notables, máis destacadas. Por qué? Porque o software libre como este, como podemos velo, podemos estudarlo, podemos adaptarlo ás nosas necesidades. Non dependemos dunha empresa que nos ceda as tripas dese desarrollo,
podemos colaborar en lugar de competir. Es decir, para hacerlo mejor, todos podemos ir aportando de manera que nos vaya beneficiando a todos y conseguir algo mayor que solo seríamos incapaces. Entonces, por ejemplo, ahora con Chromecast y Amazon Fire, esta especie de pincho que hay, Fire Stick, creo que ya echamos, no estoy ahí superpuesta, pero tal, pues imaginademos a potencia que podrían ter esas dúas empresas sumadas no mesmo, en lugar de cada unha sacar o seu propio stick para conectarse á tele digital, etc. Estaríamos xa en outro nivel, en lugar de estar continuamente competindo con sacar un producto cerrado, cada un coas súas características. Entón permite moita máis colaboración, polo tanto máis progreso, porque sempre sabedes que xuntos somos máis que separados, sempre. Permite unha maior igualdade e non unha exclusividade. Por qué? Porque se o podemos baixar gratuitamente, o podemos editar, o podemos modificar, o podemos adaptar, quere decir que aquelas persoas que polo que sexa non teñan recursos económicos suficientes van a poder usalo. Un exemplo é, nos dende a asociación, colaboramos moitas veces con países de Latinoamérica que teñen un acceso limitadísimo a recursos tecnolóxicos, o seu presupuesto, como imaginades, é menos cero, para baixo do cero, o sea, é prácticamente nulo, e que teñen, ao igual que nos, fillos e personas que van a crear o noso futuro tamén, porque se non están aquí, pois estarán a través dunha patera o día de mañá, porque se non lles damos oportunidades, pois isto acaba nos volvendo, pois damos a oportunidade de que non se queden atrás en un mundo tecnolóxico, mentre que se usamos unha solución privativa, como pode ser algo de Microsoft ou similar, non lle estamos dando oportunidade con o noso desarrollo a comunidades que están moito máis atrasadas, non atrasadas, senón que teñen menos oportunidades de acceso a este tipo de tecnoloxía. E ademais, pois, por ética social e profesional, porque a forma de crecer non é exclusiva dunha empresa que se lucra tendo un producto que é privado, que fai unha sola vez e que obtén esa empresa sempre todos os beneficios, senón que aquí moitas pequenas empresas, co cal, moitos pequenos ecosistemas familiares, moitas pequenas persoas que traballan no rural, persoas que están en Madrid, en Barcelona, en Cospeito, etc. Son un modelo máis distribuído, máis ético e máis social do que o desarrollo dunha comunidade. Todo isto é posible gracias a este tipo de produtos libres, de produtos de código aberto. Aclarado isto, que sempre me gusta aclararlo, porque a maioría da xente pensa que o software libre é gratis, o sea, a súa principal característica é solo que é gratis, e non, para nada. Entón, dentro deste mundo do software libre, do gratis, que é Chamilo? Pois Chamilo é a asociación que xestiona este campus que vos usades baixo o nome de Aula Cesga, que o software que o sostén detrás se chama Chamilo LMS. O produto, como vos comento, é libre e gratuito, polo tanto, calquera pode collelo, distribuílo, etc. Pero, ten que haber, nos creemos que ten que haber alguén que mire pues, por estimular que continue habendo integracións, que a xente o siga coñecendo, que a marca non sexa usada de modo fraudulento por empresas para apropiarse dos desarrollos da comunidade, etc. Entón, por eso se crea unha asociación, para protexer un pouco este software e continuar asegurándonos que se distribuye baixo unha licencia libre. O objetivo desta asociación é mellorar e simplificar o acceso á educación e ao coñecemento a través de un campus virtual e o principal punto que o distingue de calquera outro campus do mercado, de a veces vos atoparedes, por que non usades Moodle, por que non usades Total LMS ou calquera outro do mercado, bueno, pois, o punto forte do Chamilo é precisamente a súa usabilidade, a súa sencillez de uso, que é moi práctico. Non hai casi barreira de aprendizaxe, a xente, normalmente calquer persona en a que non teña moito bagaxe técnico é moi fácil acabar usando, casi non ten dificultade, non? Para que vos fagades unha idea, entre Moodle para crear un curso e un Chamilo para crear un curso hai unha diferencia de casi entre 13 e 18 pasos, o que é bastante significativo. E moita xente me pregunta, sempre poño aquí por como curiosidade, de onde ven, o sea, por que Chamilo, hai xente que chama Camilo, Camilo en España, Camilo, pareceme como Camilo VI, que queres que vos diga? Entón, a pronunciación correcta sería Chamilo, en español, Camilo en inglés, e ven da mezcla de da palabra camaleón en inglés, que significa, pues eso, camaleón, que é un animal que é moi adaptativo, que se camufla moi ben en cada entorno no que está,
E creemos que Chamilo é un pouco así, non? É unha ferramenta que pode mudar moi facilmente para integrarse en escolas de idiomas, en empresas, en centros de medicina, en empresas privadas, en un montón de diferentes entornos. Entón é un pouco como un camaleón. De aí ven un pouco o seu nome. Como naceu esta asociación? Bueno, pois, para que coñezades un poquinho que é o que tedes entre man, pois, contarvos que naceu porque un grupo de persoas formaban parte xa de outro proxecto libre que, co paso do tempo, empezou a mudar en un proxecto prácticamente privado donde o que se facía, basicamente, era aproveitar a colaboración pública para revender servicios privados. Como un nunca perde a ilusión e sempre ten unha visión utópica das cousas, pois aquelo a este grupo de persoas, entre as que eu encontraba tamén, non nos parecía nada ben, nos parecía algo horrible que non podíamos permitir, decidimos salirnos de aquel proxecto e iniciar un novo proxecto garantizando que o futuro sempre fose libre e con atención á comunidade, é dicir, nunca reutilizando as aportacións dunha comunidade como servicios de pago, o sea, garantizando que todo o que facemos entre todos é libre para todos. E despois cada un que poda explotar hasta o nivel que queira, pero dando sempre esa garantía. Bueno, entón, así foi como empezou a xurdir un pouco descontento e naceu esta asociación. Naceu desde maio de 2010, en vez, porque comento sempre a fecha, porque inicialmente, como vedes aí, o proxecto naceu en Bélxica, porque as persoas que integrábamos o proxecto tiñamos diferentes procedencias. Había xente de Bélxica, de Perú, de España, de Francia, había un pouco de popurrí. Entón, fundouse originalmente ali, pero ai, non me acordo da data, pero fai un ou dous anos, non lembro exactamente, cambiouse a sede e agora a sede está aquí en España, concretamente en Galicia, en Outeiro do Rei, na casa dos meus pais, concretamente. Porque xa sabes que nestes temas virtuais o importante non é tanto a denominación física de onde está algo registrado, sino toda a implicación de datos a nivel online e todo isto. Entón, ainda que é unha asociación internacional, pois temos o orgullo de que a súa sede está agora mesmo aquí na nosa comunidade. Para que logo digan que non se fan cousas aquí, eh? No rural, rural, ademais. O primeiro que fixemos foi registrar a marca Chamilo para todos, co cal é unha marca registrada que non se pode utilizar libremente, ten todos os dereitos como pode ter a marca Coca-Cola ou similares. Designamos unha xunta directiva horizontal que simplemente é encargada de trasladar o sentimento da comunidade ás decisións que se toman cos fondos que recaudamos colectivamente e que é elixida por todos os socios da asociación. Se escollen novos membros cada 2 anos e calquer persona se pode presentar. E o sistema de votación é totalmente horizontal, no que cada persona ten un voto. Da igual se eres Bill Gates ou se eres pois, un profesor da escola de idiomas. Non diferenciamos entre a potencia que tes como empresa ou o capital que podías ter, senón que cada usuario é un voto, exclusivamente. Iniciamos tamén un programa de proveedores oficiais e de socios, como vos decía, no que aquelas empresas que desexan proveer servicios profesionais sobre Chamilo, ¿no? Pues para axudar a institucións a instalalo ou cando hai cousas máis alá, pues poden certificarse e dar así unha garantía de que son empresas que coñecen ben o software. Se alguén online nos está escoitando, ten unha empresa e quere prestar servicios, pues info@chamilo.org, que se poña en contacto con nós e informaremos de todo o proceso. E iniciamos un programa de socios que permite que existan socios que apoyan económicamente a asociación desde 25 euros ao ano hasta socios empresariales que xa poden aportar pois, en torno aos 1.500 euros anuales, por exemplo, ou incluso máis unha cuota superior. Para tratar de asegurar que non dependemos de institucións, que non dependemos de subvencións públicas e que podemos continuar facendo unha labor en interés de todos. E o objetivo da asociación sigue sendo mellorar a educación e continuar sendo sempre 100% libre. Para que sepades o que, porque a veces, non sei, metas, vou algunhas charlas e os usuarios pensades que é un software máis ou que o que estades usando é unha cousa calquera e tal, e moita xente non é coñecedora dos datos, dos macrodatos que hai detrás do que estades usando. E para que os fagades unha idea, agora mesmo estamos presentes en máis do 90% de países do mundo, temos instalacións hasta en Afganistán, en Costa de Marfil, en puntos remotos de Indonesia e cousas dese tipo. E temos agora mesmo máis de 18 millóns de usuarios en todo o mundo
que veñen ascendendo a unha ratio bastante impresionante para o que é un proxecto de tan recente creación e con tan poucos recursos, porque recordo que non temos nin apoios institucionais, nin subvencións públicas, nin ninguna cousa similar. Temos máis de 41.000 campus registrados agora mesmo a nivel mundial tamén, máis de 1 millón de cursos impartidos con Chamilo e está traducido a máis de 35 idiomas diferentes en na actualidade. Si detrás desta, de todas estas cifras, hai dúas cousas que me gustaría que coñecésedes máis alá de Aula CESGA agora. E son estas dúas direccións. En campus.chamilo.org é un campus libre que, si coñecedes a alguén que poda estar interesado en usalo fora do ámbito que vos o usades habitualmente e non entra dentro do uso do CESGA, sempre podedes dirixilo a campus.chamilo.org, que é un campus libre, donde non hai costes tampouco e donde cada persona pode montar o seu curso para probalo, experimentar, ver as últimas funcionalidades, etc. E se algún día vos dá a curiosidade de experimentar ou ver as últimas funcionalidades ou se queredes aportar alguna idea sobre os desarrollos que están salindo, etc., en 11.chamilo.org está sempre instalada a última versión do software e se pode probar todo o último. Esa plataforma se resetea cada día, senón que cada día, cada dous, cada pouquiño, pero mantén sempre as últimas novidades, por se alguén quere estar así un pouco o día. E todo isto se mantén grazas ás aportacións dos diferentes socios que temos en Chamilo. Chegados a este punto, sempre digo, o que tedes é algo que está entregado, digamos, altruistamente por centos de persoas. Centos de persoas que a veces pasan noites sin dormir codificando, outros centos de persoas que o revisan, outros centos de persoas que perden tempo facendo unha traducción, empresas que a veces aportan algo polo que podían terse quedado con el de pago e o aportan públicamente. É un cúmulo de moitas aportacións. Entón, nós como usuarios e como actores desta sociedade global podemos tamén facer un cambio. Non temos por que ser só consumidores pasivos do software libre. Podemos ser tamén activos. E por eso sempre me gusta dar así algunhas ideas de se alguén se quere convertir en colaborador activo, pois, que pode facer. E hai moitas posibilidades. Unha é, pois, se un non ten tempo nin ganas, pero ten algo de diñeiro, pois pode facerse socio de Chamilo por 25 euros ao ano, enviando un correo a communication@chamilo.org ou dende a nosa web www.chamilo.org. E con esa contribución fai posible que os servidores con que todas estas escolas latinoamericanas realizan as súas formacións, pois, este disponible. Para que vos fagades unha idea, un servidor deste tipo pode estar en torno aos 4.000, 5.000 euros anuales de coste, solo o que o servidor, logo todas as horas de mantenimiento, etc. Entón, fai falta, aparte de voluntarios e de apoio e de desarrollos, pues, tamén fai falta diñeiro contante e sonante para manter todo eso. Outra opción é, se sabedes algo de programación ou de codificación, podedes desenvolver ou contribuir algunha peza de código, algún error, etc. Se non sabedes desenvolver, non tedes habilidades informáticas, tamén se pode contribuir reportando erros que vexades. Se no voso uso diario de Aula CESGA detectades algo que non funciona ou algo que premes un botón e non vai, etc., reportar eso axuda a que o software sexa mellor, a que teñamos mellores fallos e que, polo tanto, a experiencia dos seguintes usuarios sexa mellor. Entón, tamén se pode, ante que non teñades ningún conocimiento de programación, tamén podes aportar ese xente. E se sodes unha empresa, ou sobre todo para os online, sodes unha empresa ou prestades algún tipo de servicio, pois tamén podedes apoiar contratando algún servizo aos proveedores oficiales. Porque os proveedores oficiales de Chamilo teñen unha parte, un compromiso social coa asociación, no que destinan o 5% dos seus ingresos, sino que todos os desarrollos que fan son contribuídos á asociación en libre. Bueno, co cal, é unha forma tamén de aportar. E se ninguna destas formas vos encaixa e ainda queredes axudar, pois sempre quedan máis formas de facelo máis lixeiras, como pode ser tuitear cando hai algún evento, cando se publica alguna noticia de Chamilo, porque isto nos axuda a chegar a novas personas, a xente que mellor está buscando unha solución deste tipo e non a coñece. Entón, sempre nos axuda a tuitear, darlle likes en Facebook e en todos estes sitios e todas estas cousas modernas que facemos agora nas redes sociales, que moitas veces non nos leva moito tempo, pero fa unha diferencia para un proxecto social como é Chamilo.
Y sin más, quiero daros las gracias por haber escuchado este rollo así, no he ido a semana, a estas horas, que sé que está descansado. Y tenéis ahí un poco a referencia a vuestras redes sociales principales en las que nos podéis seguir y podéis estar un poco informados de los eventos que hacemos, de los diferentes recursos que ponemos a vuestra disposición. Después, cuando, porque es que fin, pero para no extenderme más aquí. Despois contovos tamén que cousas temos a vosa disposición dende a asociación para facilitarvos o uso de Chamundo, vale? Como algunhas charlas que facemos mensuais e que son tamén a ver, pero contarei vos las charlas. E se queredes contactar conmigo con calquera pregunta, calquera ofrecimento, interés por colaborar, por facer calquera cousa con Chamilo, pois info@chamilo.org. E sen máis, pois, deixo de paso aquí a María José para que nos conte, non? Que nos vai contar. Sí, primero, bueno, vais contar aquí no estatísticas breves, por lo que lindo papel. Sí, muy breves. Bueno, buenas tardes a todos. Voy a contaros un poco estadísticas sobre Aula CESDA y un poco cambios que hubo en la interfaz y cosas así. Cosas muy interesantes todavía. Recientemente, como podéis haber comprobado, hemos actualizado a la última versión de Chamilo del Aula CESDA y con ello hemos optado por la opción de borrar todo, o sea, todos los usuarios y cursos, comenzar de cero para evitar posibles problemas en la actualización y aparte pues limpiar de paso un poco los números y o sea, hacer datos más reales. Podéis comprobar ahí que el curso pasado teníamos sobre 30.000 usuarios. Después de hacer limpiezas varias y demás de usuarios antiguos. Y 1.694 cursos. Este año llevamos ya desde septiembre que empezamos. Llevamos más de 9.000 usuarios y casi 500 cursos. Como podéis ver ya. Cada día van cambiando estos datos. Sigue registrando gente y sigue creando cursos. Voy a enseñaros, de hecho, los datos en vivo. Aquí podéis ver el número de cursos desglosados por categorías. O sea, cuando creas un curso, te pide que introduzcas el tipo de curso que va a ser. Y eso es lo que podemos ver aquí. Podemos ver que tenemos mayoría de cursos de las escuelas oficiales de idiomas. Y después, un poco de todo. Y en cuanto a usuarios. De los cuales la mayoría obviamente son estudiantes, casi un 96%, los profesores. Distribución también tenemos distribución de los profesores por categoría. Como es lógico, viendo los números de cursos que hay en la Escuela Oficial de Idiomas, son mayoría. Lo mismo para estudiantes. Como os decía, la actualización esta implicó varios cambios en la interfaz y nuevas funcionalidades, actualización de las que teníamos. Bueno, cambió el tema, es mucho más moderno. Se adapta mejor a las distintas resoluciones de pantalla. Sigue manteniendo un color azul predominante. Actualizamos también el logo. O sea, lo hicimos un poco más moderno, más minimalista, conforme a las modas actuales de hacer todo más minimalista. Y bueno, esto es un cambio que hizo ahí María José.
los iconos de profesores estaban, o sea, era un iconito de una persona con una camisa y una corbata. Nosotros optamos por simplemente teñirlo todo de rojo, como podéis ver ahora mismo, para conseguir que sea más, que sea de género neutro. Podéis ver aquí que valen tanto para hombres como para mujeres. Son los cambios estos. Si se hace más que enseñarse. Y bueno, una posibilidad nueva que tenemos es la de usar una imagen a modo de miniatura para poder verla en el catálogo de cursos y después también en tu listado, tu propio listado de cursos, te aparece la imagen para poder identificarlo más fácilmente. Y ahora, bueno, os voy a explicar cómo hacer esto. Para hacerlo, hemos de ir aquí a las opciones del curso y vamos hasta añadir imagen o curso y simplemente escogemos una imagen. No sé si tendremos alguna, un ejemplo por ahí. Y simplemente guardamos los cambios. Bueno, nos pide que elijamos qué es lo que queremos que se vea, porque es demasiado grande. Podemos recortar el espacio que queremos que se vea. Podemos también ampliarlo incluso. Simplemente guardamos. Entonces, si vamos al listado de cursos, podremos ver que efectivamente cambió. Y ahora os voy a enseñar cómo se vería en el catálogo. Podéis ver que es mucho más llamativo que como estaba en la versión anterior. Entra bastante mejor por el ojo. Y bueno, en cuanto a usuarios de dispositivos móviles, o sea, tablets y móviles, supone un importante porcentaje respecto al total de usuarios que tenemos, o sea, aproximadamente un 20%. Esta nueva versión ofrece una mayor facilidad de uso desde dispositivos móviles, ya que adapta los menús y demás elementos de la página para que se vean correctamente en resoluciones más pequeñas que la de un ordenador. Después os enseño un ejemplo. Anteriormente teníamos una app para Android para acceder al aula, pero la tuvimos que eliminar de la tienda porque no estaba funcionando y tenemos en mente actualizarla próximamente. Con la actualización dejó de funcionar, o sea, no se podía conectar uno, así que próximamente estará actualizado. Ya enviaremos un aviso cuando sea. Y voy a enseñaros cómo se ve desde un dispositivo móvil. Gracias.
podemos ver que si pulsamos sobre un menú no queda, o sea, no es mucho más cómodo que te salga el listado por, o sea, desde un principio, o sea, puedes mostrarlo y ocultarlo. Podemos hacer scroll con el dedo, en este caso no. Vemos que no tiene scroll lateral, o sea, podemos ver todo en la pantalla sin tener que hacer scroll hacia un lateral. Y si vamos a un curso, por ejemplo, podemos ver que efectivamente todos los botones se disponen en dos columnas, en este caso depende de la resolución del teléfono o tablet, y que no necesitamos por lo tanto hacer scroll lateral, por lo que es bastante más cómodo navegar. Y nada más por mi parte, ya dejo, os dejo con María José. Gracias. Bueno, así por seguir un poco el tema, ya que vemos así, aparte de parte más técnica, ¿no?, de aula, yo quería enseñaros aquí, en función normal, no con esta pinta extraña, las cosas principales que cambiaron, ¿no?, las nuevas funcionalidades. Vamos a centrarnos en eso y después, si queréis, pues miramos así cosas concretas que o mellor xa é o que nos interesa máis así de forma personal. Vamos a entrar un perfil de profe normal, si estamos aquí administradores. Ben, bueno, este é un perfil así temos de profe estándar, ¿no? Unha cousa importante que ademais puxemos o aviso aquí na parte esquerda hai pouco, pero que é algo que, aínda que de vez en cuando mencionámolo, agora que empeza outra tempada de aula CESGA, é importante recordarlo, quizás a vos en concreto non vos afecta moito porque non sodes creadores de cursos que teñan menores, pero hainos, quero dicir, a xente que está traballando con aula CESGA, hai xente que está traballando en primaria, hai xente que está traballando en FP, pode ser incluso xente de escolas de idiomas, universidades, supoño que non, pero si algún de vos, como administradores de cursos, tedes algún curso que teña menores, é necesario que descarguedes esta autorización de utilización da aula CESGA e que sexan as familias, os tutores legais, os que firmen a autorización da ferramenta por parte do profesor e dos alumnos que son menores, ¿no? Ben, bueno, pues, pasando a eso. Quería enseñarvos así para empezar a característico, a sección principal novidosa que hai en aula, que é precisamente isto que aparece aquí, que é a rede social. A rede social é unha rede, bueno, non é un Facebook, non é unha cousa así moi chea de características, é un inicio de unha forma de traballar diferente. Quero dicir, hasta agora podíamos traballar, digamos, nas paredes dunha aula, máis ou menos o habitual é eso, ter unha aula cos seus alumnos, unha comunicación, unha serie de ferramentas máis ou menos fechadas. Agora, en paralelo a eso, ou incluso como ferramenta adicional para usala de outra maneira, temos tamén a posibilidade de crear un grupo de traballo na rede social. Isto é, ao final, ven a ser unha cousa parecida a un foro, non? Parecida a un foro. Pero é horizontal, é un pouco, non sei quen oía que me gustou así a idea, non? Non é só traballar dentro das aulas, senón tamén deixar que a aprendizaxe se produzca nos corredores, non? Nos pasillos
das aulas. ¿Qué o que nos permite? Pues, por exemplo, se temos varios cursos que están centrados cunha matrícula e demais en cousas moi concretas, pero teñen cousas en común con outros que levamos, podemos crear esa pequena ou ese pequeno grupo social para permitir ou para motivar que os alumnos traballen entre eles ou fagan cousas de un ámbito máis horizontal, ou mellor non tan centrado no curso que temos, non? Se ides aí á rede social, vamos a ver un pouco a pinta que ten. Por unha banda, vemos aquí, vamos a ver se me movo aquí directamente. Por unha banda, temos aquí o que son os grupos. De momento, como vedes, estamos empezando, tampouco a xente tirouse moito a piscina con este tema das redes sociais, pero vemos que temos aquí un que creamos así de forma un pouco experimental, tamén para que a xente empece un pouco a gallar e demais, non? Que se pode facer? Bueno, pois podes, primeiro, podes unirte a este grupo, este é un grupo aberto, no que, bueno, que se poden crear unha serie de posts, todas esas publicacións poden ter as respostas, nese caso, pois, que se ve unha, que nos espera, resposta ou non resposta, non vamos aquí, que será mellor. Cero respostas, cando se creou, en fin, cales son os debates habidos e por haber, non? Bueno, mellor tamén o feito de que non estea membro deste grupo, ten algo que ver. Privacidade, este é un grupo aberto, tal. A xente, pois mira, bueno, aí está, mira, pois, xente que está saludando, información que vamos poñendo, en fin. Tampouco ten demasiado contido. Temos tamén a opción tamén de ver quenes son, o que son os membros, non, deste grupo. Si volvemos a grupos, si queremos nos crear o noso propio grupo, si queremos únicamente unirnos, pues directamente, si é un grupo aberto, porque podemos ter grupos abertos ou grupos pechados. Grupos pechados teríamos que invitar a unirse a ese grupo aos usuarios, non? Un pouco como facemos nos cursos, tamén é a posibilidade. Este non, este é un grupo aberto, simplemente solicitamos a inscripción e directamente xa o vemos. E xa podemos ver pues, as diferentes cuestións, podemos respostar a estas cuestións, podemos incluso non solamente respostar en texto, sino engadir ficheiros, en fin, o sea que xa se permite unha forma de traballo pues, de compartir non só texto, sino tamén todo tipo de ficheiros ao redor desa conversa, non? Ben, podemos, por suposto, deixar o grupo se non nos interesa. Cando haxa un montón de grupos, cosa que non, ainda non é o caso, pois poderemos buscalos. Se vamos aquí ao principal, que era pois esta página que veíamos así ao principio, temos aquí un pequeno buscador. Imaginadevos que decides aos alumnos, oye, mira, tens que buscar un grupo que se chama, non sei, espazo de traballo. Bueno, pois buscas aí e xa busca directamente para poder atopalo, non? Aquí, de feito, pois mira, un sitio de cultura clásica e demais. Que máis? Para crear un grupo, se vamos a grupos, temos aquí as opcións de poder crealo. Aquí está, crear un grupo social. Non ten que, o mismo que faz un curso e tens que esperar autorización e tal e cual, unha vez que eres profe, podes crear un curso directamente. Os alumnos non poden crealo, solamente os administradores de cursos, non? Creas un nome, unha dirección, se é unha cousa asociada ao mellor, pois a un departamento, unha cousa así, aquí tedes poñer a dirección de web, podedes poñela, o mesmo coa imaxe do cursos, ou perdón, do espacio do grupo, e como queredes que sexa, se é aberta ou pechada. Se é aberta, pois directamente atopan o grupo e danlle a unirse, non? Se queres que podan deixar o grupo ou non, que simplemente engades. E aparece pois, o novo grupo aí para poder unirse. Ademais desta característica dos grupos, que é a principal dentro do tema da rede social, hai un xiro bastante notable na socialización da aula. Quere decir que, ademais de eso, de poder facer esa especie como de foros abertos de traballo, non? De grupos de traballo, como veredes aquí, pois xa aparecen cousas que son moi típicas de todas estas redes sociais, que a posibilidade de establecer amigos ou unos contactos máis especiais. Non? Se eu quero contactar con un usuario para, por exemplo, poder
falar a través do chat e cousas así con él ou con ela, primeiro teño que buscalo, evidentemente, vamos a buscar. Bueno, pues vamos a buscar, a ver, algún voluntario para que sea amigo, anda. ¿Quién quiere ser amigo? Amigo, yo. A ver. Ana. Ah, pongo aquí. Así. Ana, ya salir... también, ¿no? Sí, sí, Ana. Vale, quizá pues, Jules. Quizá Jules. Sí. Mira, ahí estás. Entonces, yo no te puedo engadir así directamente como amiga. O sea, quiero que seas mi amiga, ras. No, tienes que aceptar la invitación, ¿no? Entonces, o que fas, mira. Hola, Ana. ¿Quieres ser mi amiga? Sí, sí. Esto tenga así unos momentos también. Cuando no entes amigos, es en plan, tenta buscar a algunos amigos. Sí, un poco sí, así, sí. Doloroso. Sí. En fin. Bueno, envías invitación a otra persona. Va a ver una cosa por ahí arriba, aquí, como esta, ¿no? Una alerta de esta diciendo, tienes unas invitaciones pendientes y tal. Y aparecerá dentro de estas invitaciones que aparecen por aquí, pues esa posibilidad de validar a esa amistad, ¿no? Esa amistad, ¿no? Aquí o que vemos é o perfil de esa persoa, é dicir, sabemos que é unha profe, en este momento non está conectada, ou non aparece como conectada. Esa da conexión é isto que temos aquí na esquiniña dereita abaixo, que pon chat conectado. Esa, digamos, é a visibilidade da túa actividade online, que podemos tela desconectada. O sea, se non queremos que nos anden incordiando, damoslle aí, queda desconectado e non apareces para que te poidan... a que non te poida enviar mensaxes en directo, non? Que pasa? Que se a temos como conectada e alguén nos manda un mensaxe dicendo hola, mira, que temos... Pues, non sei, se, por exemplo, queredes que os alumnos vos contacten cando esteades traballando na aula, pois pues aparecería aquí a mensaxe de algún dos alumnos pues, dicendo, oye, mira, que os que tedes aceptados como amigos, claro, non é algo automático, pues aparece ahí una pequeña ventana de chat, pues como un messenger diciendo, oye, tal, como un WhatsApp, vaya, igual, más o menos. Ven, o mismo, bueno, podríamos enviar invitación o pedir invitación a Ana, y también podríamos mandarle un mensaje, una mensaje, ¿no? Unos mensajes que también aparecen como notificaciones aquí, un acceso directo a esta especie de buzón interno que tampoco teníamos antes en la aula, o sea, es una cosa también nova, que aparece nesta nova sección e que aglutina todas as notificacións que antes, pois, algunhas chegaban ao correo, outras non, eran simplemente avisos que tiñas unha vez que entrabas na plataforma, bueno, pois agora vai aparecer aquí todo, dende os avisos que facemos como a este, non? En horizontal a toda a plataforma, como si tes posto que nos foros te avise cando alguén escriba no foro, bueno, ou que alguén cando suba unha tarefa aparezas tamén aí, aparecerá todo aquí, non? O amigos que te pidan e demais. É unha forma tamén de aglutinar todo. Hai unha sección que está do meu perfil compartido, bueno, que eso simplemente, digamos, que a túa páxina personal. Si queres poñer algo aí, se, por exemplo, eu non pulse aí na túa páxina personal, pero se queres poñer algo dese tipo de, pois, soy menganita de tal, ou... En fin, como puxen aí, así, de forma bastante escueta, ¿no? Digamos que esa parte pública, o que queres poñer ti para aparecer. Se alguén te busca, pues que vexe esa información, se non por nada, pues queda en blanco. Pues, aquí nesta parte, pues aparecen os que son xa os amigos. Vedes, cando eu xa teño os amigos e pulso sobre eles, teño a posibilidade de escribirles. Que pasa? Ahora mismo eu non estou conectada. Entonces, quer dizer, eu, esa que aparece aí. Entón, ainda que lle mande unha mensaxe, non vai aparecer ata que non se conecte e aparece. Non? Ben. Na parte social, eu penso que xa máis ou menos o principal é iso. Ben. Bueno, o grupo, lóxicamente, non o podes crear ou podes eliminar cando non o necesites ou podes modificar calquera das accións. Non? Más cousas, cando entramos en un curso, vamos a entrar en un curso de exemplo. Bueno, non sei se eres moi conscientes ou mellor xa o utilizabas, pero aquí todos estes iconiños que aparecen aquí a dereita do nome do curso, se nos ponemos encima deles,
son as ferramentas que tiveron algún cambio dende a última vez que nos conectamos. Mira, dende a última visita apareceu un documento, visibilizouse, non? Dende a última visita actualizamos unha ligazón. Houve unha serie de tal. É unha especie como de acceso directo a ferramentas que tiveron algún cambio dende a última vez que entramos a traballar. Agora, dentro do que é o aspecto xeral do curso, temos bastantes máis posibilidades de personalización. Por un lado, nas opcións do curso, son bastantes máis das que había na antiga aula. Agora, sobre todo, no que ten que ver de dereitos de usuario, por exemplo, no acceso ao curso, eu penso que máis ou menos ven a ser o mesmo que había, non? Pois son tipos de acceso, se é aberto, se é privado, se a inscripción se permite, se non, se hai clave, bla, bla. Pero temos aquí máis cousas. Bueno, podemos marcar, como ves, non? Unha serie de cuestións determinadas cos documentos. Aquí, en dereitos de usuario, permite que antes na aula non eran os que había, pero ahora podemos permitir que os alumnos teñan acceso, digamos, como profesor a algunha das cousas, que poidan editar algunha ferramenta. Por exemplo, a axenda, os anuncios, que os alumnos queremos que vexan ou non a lista de usuarios. Eso pode ser interesante, porque sei que algún dos profes preguntounos, non hai forma de que non vexan os alumnos os meus correos, os correos dos demais e tal? Bueno, pois temos aquí esa opción para poder activalo ou desactivalo, vale? Bueno, hai, xa digo, varias opcións que tedes aí a maiores do que había sobre esa visualización, esa personalización deses cursos. Tamén hai unha cousa bastante curiosa, pode ser interesante, quizá non para todos vos, pero pode ser para algún de vos, que, como xa sabedes, aquí é cuestión de poñer activo, abrir o ollo, pechar o ollo para que estean activos ou non, pero aquí ves que temos, aparte deste de modificar, que o que modifica é a introducción do curso, ahora temos aquí esta pequena ferramenta que permite personalizar moitísimo máis as iconas das ferramentas. Quere decir que se queremos darlle un aspecto totalmente personalizado, podemos cambiar, por exemplo, esta icona do cartafol e poñer outra cosa que nos, bueno, pues que se xa máis ou mellor relativo ao noso curso, ou podemos incluso cambiarlo, non? E decimos, bueno, pues mira, en vez de que se xa documento, vai a ser repositorio. Pero ainda máis, sabes que aquí temos a ruta, digamos, a ferramenta concreta, pero imaginadevos que vos, dentro do voso curso, non ides a utilizar Aula Cesga para almacenar os documentos porque somos unos roñosos e só os deixamos unha serie de megas para poder meter datos, e que en realidade ides usar un Dropbox, ¿no? Por decir algo. Bueno, pois en vez de poñer esa ligazón que aparece aí, poñedes a URL da ferramenta que queredes usar, ¿no? E aparecerá aí directamente, ¿no? Si ponemos aquí actualizar, non cambiei nada máis que o nome, vale? Pero podedes cambiar a icona, podedes cambiar a dirección, e se todo o demás falla, tedes aquí estupendo botón que é restaurar. Restaurar é, ai madre, que fixen unha, ahora xa non sei volver como estaba, como era a dirección esa da ligación, tal. Bueno, pues nada, damos aquí a restaurar. A restaurar se me foi de la cara. Algo así. E xa está. Actualizamos, xa volve toda a normalidade, non hai crisis, non? Ben, bueno, eso pode ser, xa digo, mellor é unha tontería, pero no caso pode ser de utilidade. Imaginadevos que dedís, mira, a wiki está moi ben, pero eu necesito unha wiki moi guai, ou xa eu teño un grupo que ten un blog que non sei que, entonces elimino ese e emprego esa ferramenta para poñer o meu blog, e queda totalmente integrado, non? Eu penso que tamén das cousas así chulas que ten a Aula Cesga frente a outras plataformas, ¿no? O Chamilo, entre outras plataformas, é esa posibilidade de personalizarlo moito, de facer cousas moi manuais. Unha delas, das que eu, polo menos, uso un montón, non tanto esta de personalizar, quizá porque é moi nova, é a de empregar as ligazóns como ferramentas de crear novos accesos a ferramentas, ¿no? Non sei se tedes usado esta cuestión de facer unha ligazón e poñela como acceso directo dende a pantalla de inicio. Si eu creo, imaginadvos, ese exemplo que vos decía, resulta que dentro do grupo a mí interesa me usar unha wiki, pero non a wiki esa, bueno, pois, ou a web do departamento, bueno, pois poño aí
se lo chamo wiki, ¿no? Pues porque me interesa usarla como o é un dos recursos dos meus alumnos importantes, marcamos esto de amosar ligazón a páxina de inicio, escollemos se queremos que se abra na nova ventá ou queremos que se abra na propia, e gardamos. Unha vez gardada, xa nos aparece aquí ao alumno tamén como unha ferramenta nova na home. Vale. Bueno, eso xa estaba na aula anterior, sigue estando, sigo pensando que é unha ferramenta estupenda. Ben, que máis cousas? Temos tamén a posibilidade de engadir videoconferencias, que estaba na versión anterior, pero bueno, tiña algún problemiña de integración e demais. Agora funciona perfectamente, está integrada a ferramenta BigBlueButton, que é tamén un desenvolvemento de software aberto, que permite pois, ter sesións en directo con un número pois, grande de persoas. En ese caso, pois, podemos, sin ter que facer un acceso con nome de usuario, clave e tal, todos os alumnos que ten aí poden entrar, os profes tamén. Os profes entran cos dereitos de, digamos, de profes, de moderadores da sesión, e os alumnos entran como usuarios da mesma. ¿No? Se entramos a videoconferencia, temos que decir, e eso sí que xa dende o iPad non vai a ir, porque necesita flash, polo menos de momento. E xa ves aquí que temos, bueno, ahora non vou entrar con o micro, pero bueno, temos aquí nunha sala de videoconferencias, no que veremos pues, todos os usuarios conectados neste momento, na parte esquerda, poderemos poñer aquí presentacións, imaxes, capturar, mandar a pantalla e aquí empregar o chat, pues, en caso de que pidamos, por exemplo, que os alumnos participen por chat e non por audio. ¿No? E unha vez que teñamos a sesión en directo, pues, para tutorías, para cousas dese tipo, rematemos, cerramos a sesión e aquí cerramos a muñeca. E queda tamén, pois, digamos, o resumo da mesma. ¿No? Non, aínda que era unha posibilidade, nos pois, non permitimos que se graven esas sesións, máis que nada porque o número ese de usuarios enorme que temos, pois seguramente todo Finisterrae, coparíamolo en unha serie de días, que tampouco é moi boa idea. ¿No? Pero sí que podes utilizar a ferramenta perfectamente en vivo, sin ningún problema. Que non facemos é guardar esas sesións de traballo na aula CESGA. Que pasa? Tamén podes guardarla dende o vosso usuario. O sea, quero dicir, se ao final capturas a pantalla cunha ferramenta externa, tes gravada a sesión, podes guardarla no teu ordenador, subila logo a YouTube ou facer o que queiras. Pero ese é a condición xeral. ¿No? E a última cousa que quería así contar das novedades, xa pasamos así o mellor as preguntas vosas, as cuestións vosas, é unha ferramenta que desenvolvemos aquí no CESGA, que con un pouco de sorte pues, tamén acabará no repositorio das que se poden usar no Chamilo, que é a ferramenta de documentos na nube. Que o que permite, precisamente porque sabemos que cada vez máis os documentos son multimedia, ocupan cada vez máis, e bla, bla, pois permite que poidamos engadir un documento que teñamos almacenado, por exemplo, en un Dropbox ou en un Drive, unha cousa así, pois imaginadevos unha, non sei, unha máquina virtual de non sei que ten varios xigas. Bueno, pois o que facemos é buscar a ligazón que teñamos pois, no Dropbox ou, bueno, onde sea, non? Non sei se teño mellor aí unha creada. Buscaríamos o link, non? Damos de aquí, a esta icona que aparece aquí, engadir un enlace, un ficheiro na nube. Aquí pegaríamos a URL, a dirección dese ficheiro directamente. Pois o mesmo que cando compartimos con alguén, cando es compartir a ligazón por correo electrónico, pegamos aí a dirección, perdón, pegamos aquí o nome, pois documento tal. Aquí a ligazón, que de momento vai a ser unha ligazón de pega, porque non copiei ninguno, pero imaginademos que fora un Dropbox. .com barra bla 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 pues JK. Vale, aquí tedes unha lista de dominios que admitimos, porque non vale claro calquera dirección, pero bueno, sabedes que as típicas todas de Dropbox, de FileShare, de iCloud son as que son coñecidas que permiten. Vale, non lle gusta, somos así de esos tipos.
Bueno, si la dirección fuera válida, que en este caso acabo de inventármela y no es muy válida, xa damos ya aquí en Gadir Ficheiro na nube e aparece na lista de documentos como tedes aquí. Ves que temos aquí unha foto na nube que a dirección sí que é válida, neste caso, e cando pulsamos nela, directamente, pois aparece un ficheiro sin máis, non? E podemos o mesmo, invisibilizalo, editalo, todo eso. Vale. Bueno, pois eu creo que por non liarvos moito, estas son así as cousas que se nos ocurren máis destacadas de, como cambio, non? Da antigua aula, pero seguro que eso, pois agora que pasamos ao turno de preguntas... Bueno, eu traía vos preparados tamén, como sabendo que o perfil era de profesores, sí. Tamén traía de todo o que hai, porque hai moitísimas novedades nesta versión, algunhas cousas que para destacar, por si non as coñecían, simplemente podo volas mencionar moi rápido, sí. E logo, para que se saibades que existen, e logo xa, se queredes, pois, profundizades. Que me parece que son as que poden ser útiles. Vai, adiante. Mayor, pero bueno, estas son as máis... Sí, adiante. Porque hai, bueno, estas aquí e tal, pero básicamente... Bueno, aí estás con perfil de profe, se sí, ve, vale, chévere, ¿no? Perfectamente. Vale. Deixo por aquí. As que a maioría de profe... perdón, a lista de cursos, o teu curso... Ese de curso de exemplo, sí. Vale. Pois das cousas que os profes habitualmente non solicitan, unha delas, que é unha das novidades aquí, en a sección de test podedes agora facer, que é moi útil sobre todo en temas de idiomas ou en na escola secundaria, en temas de historia, literatura, etc. É un tipo de pregunta que permite avaliar a comprensión lectora. Uh-huh. Entón esta pregunta, bueno, poñolle test noa, despois borra. Sí, vale. Sí, nada, existe de probas. Vale, pois... o que fai basicamente é este último icono que tenes aquí, o rayo que parece de Harry Potter. Pois aí o que fai é seleccionar a velocidade por minuto que queredes avaliar de lectura do voso alumnado. Por exemplo, vamos a poñer pois, se é capaz de comprender 100 palabras por minuto. Poñedes o texto, este texto moi rápido. Moi rápido. Van a escribir. Entón, faríades a pregunta sobre pues, este texto di e as respostas pues, que puxéramos. Por exemplo, pues, rápido. Ou imaginade que, para que nos enteremos mellor, imaginade que entre todo este texto pues, hai un momento no que fala de Anastasia. A protagonista ou feito histórico que irá de recordar, yo que sexa. Entón, na pregunta diríamos, quen é a protagonista deste ou a pregunta que queramos facer de comprensión? Entón, anotamos as respostas correctas, Anastasia sería correcta, damos ya a puntuación, damos 10 puntos aí, por exemplo, e deixaríamos o resto de preguntas, pues, Manolo, Pepe, Lucía. Vale. E con elas creadas, vamos a engadir pregunta. Entón, o que fai basicamente é pasar un sistema de... Bueno, vai ver agora. Oculta todo o que non é visible e vai pasando a velocidade que temos marcado, de modo que só pode ler esto, entón ten que centrarse en comprender o que vai lendo. Si lee mal, pois xa non lle vai dar o tempo e xa non vai a tener información suficiente para contestar esa pregunta. Sirve para traballar temas de atención, sirve para traballar, pois, eso, velocidade e comprensión lectora, etc. Entón, unha vez que chega ao final, é cando desplega as opcións. Aí a persoa, pois, si foi capaz de ler ao ritmo adecuado, contesta, e se acerta, pois, xa lle dan o ok. Esta é unha das cousas, así que está bastante, cousa que reclaman bastante. Outra é a de que pasa, que pasa moitísimo tamén nos profes, se facedes un exercicio e ten, pois, 4 preguntas e unha delas vos confundides. Por exemplo, a resposta correcta era de que color é o leite, pois blanco, verde, azul. Resulta que todos os alumnos contestan blanco e lle salen mal, porque vos equivocáchedes e marcáchedes azul como resposta correcta. Uh-huh. Eso antes provocaba un caos porque esa puntuación xa estaba asignada, ¿no? E como vos se equivocara, pois era un lío. Agora podedes cambiar esas respostas, non sei se aquí o mellor hai algún exemplo de...
de... Sí, mira, por exemplo, como aquí. Imaginamos que nun dos tes que fixéchedes vos equivocáchedes. Correxídelo, cambiades a resposta correcta e poñedes todos os datos ben. Entón, despois vides aquí a vosa lista de resultados de alumnos e desde este icono que pon dos flechitas en azul, o que fai é recalcular a puntuación de acordo a esa nova... a ese novo dato que tedes. Entón, o alumno que contestou leite e lle deu mal, cando vos o correxíchedes, xa o anota como ben e xa automáticamente recalcula a puntuación. Sin ter que sacar eso dunha lección, volver a meter e todas esas cousas que se facían antes. É bastante útil para non meternos aí en cambios complicados. Despois, outra cosa que nos piden moito profes, e que está aquí tamén, é o tema de poder publicar os foros con unha fecha de inicio e unha fecha de finalización. Nas versións anteriores, cando abrías un curso, o había que publicar o foro, e xa, se non o querías publicar, tiñas que ir a man e abrilo no día concreto. Agora, por exemplo, se tes unhas clases de inglés e tes Unit 1 esta semana e Unit 2 a semana que ven ou que sexa, pois podes decir que podes crear todos os foros o primeiro día e decir automáticamente, a partir do día 15, se abre o foro 2 e se cerra o 1, ou continúan os dous abertos. A partir da semana 5, se abre o foro 3. Para que non haxa moito ruido desde o principio e non teñas o típico alumno que estando na Unit 1 se comenta na Unit 8, que é un típico e tamén moi frecuente. Logo tedes tamén outra cousa moi de profes é a evaluación para aprender dos errores. Antes, nos exámenes aquí, cando tiñades un exercicio, entre os modos que había para corrixilo só había tres. Vale, por exemplo... Aquí entre as opcións, as avanzadas do test, aquí. En estas que vedes aquí, antes só había estas tres opcións. Na nova versión engadimos esta, que é mostrar a nota cada intento para que podades limitar un exercicio, darlle tres intentos, por exemplo, entón mostrades a nota en cada intento, pero non as respostas correctas, para que el poda practicar, pero non lle mostra as respostas correctas hasta que chega ao último intento. Se ten cinco intentos, pois... vaille deixando, ir aprendendo un pouco mal, contestei mal, pois esta non era, pois a ver que volvo facer así, hasta que termine. E no último, dalle as respostas correctas. Que é un pouco, pois, para que... para, sobre todo, o vin usado bastante nas escolas de idiomas para que fan antes de practicar coa lingua determinadas cousas e que poidan eles solos autoavaliarse sin depender tanto das correccións do profesor. Vale, e logo, hai a posibilidade tamén de emitir certificados nas leccións, por exemplo, cando chegan ao final dunha lección que lle podades dar, se completa toda a lección, un certificado, o seu nome, os datos e todo, para que imprima, o leve, o poña na casa e a modo de logro conseguido. E logo tamén tedes unha posibilidade que tamén non, creo que se usa bastante en profes, que son as plantillas. As plantillas nas versións anteriores xa existían, pero moi rudimentarias e funcionaban un pouco regular. Agora, cando vades á sección de documentos, se... consumides tempo ao inicio do vosso curso facendo unha plantilla bonita, ¿no?, para poñer os vosos contidos, ese diseño que fagades inicial podedelo guardar como plantilla e cada vez que creedes un novo documento xa vos conserva esa estructura. Vale, e é moi sinxelo tamén. Por exemplo, se tedes aquí vedes, por exemplo, esta que se chama prueba a fondo, pois imaginade que aí a teñamos totalmente personalizada, que puxerades, por exemplo, pois o icono da vosa escola de idiomas ou do voso colexo, unha raya, o que sea que utilicedes nos contidos, pois simplemente unha vez creado, pulsades aquí nesta varita mágica e queda guardado como plantilla. De modo que cada vez que creades un novo documento, como aquí, en esta parte da esquerda, que agora son plantillas estándar, aparecería tamén a vosa. Vale, estas son as que ten por defecto Chamilo, xa traen modelos así, pois, que si con un texto, que si con un vídeo, etc. Pois teríades esta mesma posibilidade, pero totalmente xa adaptada a ese esforzo inicial que fixeches, para non ter que meter o código de cada volta. E tamén moita xente de profes nos comentan que a veces, polo que sexa, pola política do seu centro, escola, etc., traballan unha parte con Moodle e outra parte a fan aquí, ¿no? Ou a institución os forza a traballar con Moodle en certas cousas, pero logo eles se sinten máis cómodos aquí. Agora temos unha función no propio curso que permite importar desde Moodle. Vale, entón, se tedes algún curso que estades traballando en outra plataforma, podes trasladalo aquí casi sin conflito. Bueno, a ver, algo de conflito hai porque non son as mesmas ferramentas a
ao 100%, pero que antes non era posible xa nin sequera reciclar un pouquiño e agora podes reciclar bastante parte do que teñades xa feito en outra plataforma como Mullo. Vale, e que vos poda interesar, penso que pouco máis. Hai unha función tamén que é de competencias que permite generar este tipo de cousas que están tan agora de moda, que son os badges ou as insignias, que según as competencias que vayan alcanzando os vosos alumnos, pues, poden ir tendo unha pequena, pues, un simbolito, pues, con, xa sei inglés nivel 1, ¿no? Xa sei francés nivel avanzado, e que lle vaya salindo no seu perfil, incluso que as poden incorporar no seu currículo. É unha esa ferramenta que é de competencias, é bastante complexa e ten que usarse en combinación cos administradores da plataforma, non é autónoma para profesores, pero bueno, se saibades tamén que está, porque está moi de moda e está xa integrada tamén en Xamarin. E penso que estas son así un pouco as novedades que vos poden resultar máis útiles como profesores. E